O Servizo de Protección da Natureza da Garda Civil investiga un vertedoiro incontrolado existente en Pedras Vermellas, en Palmeira, na zona na que se emprazará o futuro polígono industrial. Os residuos acumulados son na súa maioría en tullos da construcción, pero tamén abundan plásticos e outros obxetos, incluso algún que outro electrodoméstico. A denuncia partiu dun particular que deu aviso ao Seprona para que abrise unha investigación ao respecto e dar co posible autor ou autores dos feitos. Por lei, os ditos residuos teñen que ser recollidos de forma selectiva e trasladados a unha planta de tratamento autorizada. Este tipo de vertidos son, por desgraza, unha práctica bastante habitual nos nosos montes. Os residuos xeran afeccións graves á vexetación, provocando tamén a contaminación das augas superficiais e soterradas da zona. Piden o seu desmantelamento urgente e solicitan a correcta limpeza para devolver o espazo ao seu estado primitivo.